moi boas tardes, saúdos e benvidos ao campo da Ribela, en Sarria. Aquí xa o ven, xa están os protagonistas no terreo de xogo porque vai comezar a final do cadro autonómico polo ascenso a Segunda Federación. Partido de ida, primeiro asalto. Como digo, campo da Ribela, onde actúa como local a Sociedade Deportiva Sarriana, terceira do Grupo 1 da Terceira Federación. Recibe o Club Deportivo Estradense, segundo do Grupo 1 da Terceira Federación. Polo tanto, os dous equipos mellor clasificados por detrás da Unión Deportiva Ourense, que xa acadou ese ascenso durante a Liga Regular. Manuel Osada Chollas, moi boas tardes. Que tal? Moi boa tarde. Dous equipos do melloriño que hai na categoría, comentábamoslo agora fora de micro, equipos con plantéis espectaculares, pero estamos na hora da verdade e hai pouco cambio nos equipos como vimos ver agora mesmo. Sí, ao final, pois, bueno, siguen un pouco polo guión que tiveron casi que toda a temporada e sobre todo na eliminatoria anterior, non? Poucos cambios que xa iremos comentando agora antes de comenzar. Bueno, como ben dicías, chega o momento da verdade. Os dous mellores clasificados por detrás da UD pois están aquí a disputar este último playoff e buscar despois a eliminatoria definitiva contra os murcianos. Deixemos coñecer os 11 iniciais antes de que dea comezo o partido. Comezamos polo equipo local, a Sarriana de José Antonio Rodríguez, que forma con César Pirot baixo paus número 1, Máximo Lebrán co número 4, co 6 Keiko Vilariño, co 8 Jacobo Vilariño, 11 Martín López, 14 Santi Gegunde, 15 Javi Piai, 17 Tomás Usavila, 19 Arona Sané, 20 Alex Millán e 21 Azael García, o 11 titular do equipo local no día de hoxe. Por parte do Club Deportivo Estradense, do tándem formado por Manuti e Javicho, 11 titular na portería, Israel Salgueiro con número 13, co 2 Ángel Landeira, 3 para Óscar López, 4 Ander Bellido, 6 Raúl Gómez Martiñán, 7 Pablo Porrúa, 8 Marcos Mella, 14 Elías Reyes, 17 Víctor Gamarra, 19 Brais Vidal e 22 Valentín Jaichenko. Os dous 11 titulares. Como dicía, no equipo local só un cambio, entra un dos irmáns do centro do campo, Keiko Vilariño, en substitución de Brais Prieto. No equipo visitante, a habitual rotación na portería está Isra Salgueiro baixo paus, sustituindo a Coque, e tamén a entrada no centro do campo Chollas de Marcos Mella, en sustitución dun xogador con pasado na Sarriana, estivo aquí o ano pasado, Miguel Fernández. Sí, é significativo que os dous conxuntos faen un troco neses tres xogadores, da igual como os dispoñas eses tres centrocampistas que teñen. Bueno, un troco por equipo, non cambia, eu creo que nin no debullo nin por suposto o xeito de xogar, e veremos como afectan esas modificacións por Miguel, que creo que fixo tamén unha moi boa eliminatoria anterior, pero Mella tamén un xogador moi a ter en conta, e bueno, Keiko e Jacobo que son dos xogadores cun bo pé, e xa sabemos como intenta xogar a Sarriana. Veremos como levan a cabo os equipos esos dos trocos que fixeron. Pois estaban en dúbida a participación por parte do Estradense, Jaichenko con problemas, Elías acabou tamén outro día con algún problema, e Caraván, que faltou a anterior eliminatoria completa. Hoxe os tres están aquí, os dous primeiros repiten no 11 titular. Aí está precisamente Elías controlando o balón como lateral dereito, o que está no banco é Caraván, que volve, iso sí, a convocatoria por parte da Sarriana, volta de Boedo. A pelota área, atención ao centro que quería rematar Jaichenko, controla Estradense, está a ter algo máis de balón nestes primeiros minutos de partido. Recupera Sarriana, cuidado que pode sair con velocidade. Aí era Susavila o que quería progresar, xoga, apóyase con Santi Gegunde, o dianteiro centro referencia que baixa a asociarse moi habitualmente cos seus compañeiros. A pelota cruzada buscando a Millán, adiantouse Elías, e recupera a pelota pro Estradense, xogando Gamarra de costas, a pelota longa buscando a Raúl Martiñán, vai chegar mansamente as mans do porteiro Pirot, porteiro que asinou a Sarriana hai escasamente un mes. Tras dúas últimas xornadas da Liga Regular, asentado xa baixo paus, e peza fundamental na semifinal que gañou este equipo a semana pasada diante do Vilalbés con moi boas paradas. Sí, ademais, bueno, un xogador que xusto iba a decir que tiña bo pé, e o primeiro pase foi fora, creo que tamén en condición sine qua non para este clube, para este equipo, ter
un bo trato co balón, digamos, do portero, porque sabemos que a pesares da presión do estradense tan en posicionamento avanzado, non renuncia en ningún momento a seguir xogando a ese Sarriana. Xa de cara á presentación desta gran final galega, lembrar que temos dous precedentes esta mesma temporada e os dous partidos moi similares acabounos gañando a Sarriana, pero remontando na sétima xornada na Estrada. Comezou gañando a Estradense cun gol de Gamarra, remontou a Sarriana por medio de Millán e Boedo. E na xornada 24, neste mesmo escenario, o Estradense que se adiantou por 0-2, marcaran daquela Raúl e Porrúa, e chegou a remontada da Sarriana. Azael, Lebrand e Boedo outra vez para asinar ese 3-2, dúas vitorias polo tanto para Sarriana nos dous partidos da Liga regular. Ten vantaxe de campo e no caso de empate o Estradense, porque foi o segundo clasificado na Liga regular, iso sí, por un só punto con respecto a Sarriana. A pelota de Pirot, que saca en longo buscando a Arona Sané, pelexando aí con Óscar López, acaba levando a pelota Arona que quería gañar a liña de fondo, non indica nada ao colexiado, a pelota saque de portería. Verde 6, acción ofensiva. Vemos a repetición. Aí botou un pouco a man Óscar, desequilibrouse Arona. E tamén marca o perfil de arbitraxe que vai haber, non? Que vai permitir, pues, digamos, que o contacto que moitas veces para frear a certo tipo de xogadores, non digo que se Sarona, pois xa vas marcando o territorio como colexiado. Movendo a pelota desde atrás, Isra Salgueiro tense que desfacer do balón. A pelota que sai directamente a saque de banda. O colexiado Eva Cali, Bentaleb. Neste partido, polo momento, aínda sen ninguna interrupción. Estamos xa no minuto 4 e medio desta primeira metade. Moi boa entrada aquí na Ribela, mesmo hai unha pequena bancada supletoria nesa imaxe que están a ver en fronte da tribuna, para darlle cabida a todos os afeccionados locais e tamén os que se desplazaron dende a Estrada, que tal e como acontecera na semifinal en Noia, tamén chegaron aquí nun moi bo número. Aí está a pelota xogando Elías, e agora sí Israel Copé, despexando longo, busca directamente a Gamarra en campo rival, Gamarra que pelexa co balón, toca por Rúa cara ao medio, recupera Susavila, no centro xogando a Sarriana, Arona Sané, conduce Arona Sané, meteu o pé Brais Vidal, recupera pro Estradense, pelota, pero capitán hoxe, Ander Bellido. Xoga de cara con Brais, outra vez Bellido a darle inicio a acción por parte do Estradense. E os dous, bueno, mutan o sistema do mismo xeito, 4-4-2, por momentos 4-2-4 en fase defensiva, mandan un xogador, ceden un xogador á liña posterior dos centrocampistas, ¿no? Que en este caso é Azael, e Raúl o que fai o mesmo en fase defensiva por parte do Estradense. Unha nova recuperación pro equipo pontevedrés, e xoga xa Israel nos seus dominios con Bellido, con Elías, e iniciando unha nova acción o Estradense. Óscar López, nestes primeiros minutos, lóxicamente de tanteo por parte dos dous equipos. Isto vai ser unha cuestión a 180 minutos. Vamos a xogar aquí o primeiro asalto, o segundo a semana que ven no novo municipal da Estrada. A pelota pegada a banda que ten Jaichenko, e a marchar aí de Arona, que vai o chan, outra pelota saque de banda. Fíjate onde está posicionado por Rúa, casi que como un media punta, como un xogador, bueno, que busca crear superioridade, ¿no? con ese 4 contra 3 neste caso, e queda toda a banda para Elías en fase ofensiva para o Estradense. Saque de banda, recuperación por parte do equipo local, a saída polo medio, adiántase Landeira, que despexa longo, conta este despexe xa como lanzamento entre paus, porque ia cara a portería, pero sen problemas para Pirot. Iniciación agora por parte da Sarriana, chegou Gamarra na presión, tocou a pelota e o balón a saque de banda. Vai a costar ter a pelota a Sarriana. Sí. Sabemos que, bueno, xa foi tónica, no, do Estradense en moitos momentos da tempada, en xeral, e vimos na eliminatoria anterior como
como saiu polo Noia, tamén o Noia que fixe unha eliminatoria excepcional. Bueno, caracterizouse por ese ritmo altísimo nos primeiros minutos, por esa presión avanzado. Rafael o movimento aí de Millán que marchaba aí de todos os rivais. Finalmente chegou Brais Vidal para recuperar. Están pegados a Celel. Hai moitos futbolistas no centro do campo. Hai que ter en conta tamén que se falou na previa, pois este campo ten unhas dimensións bastante reducidas, polo tanto imos ver moita presión durante o partido, sobre todo aí no centro do campo. 100 metros por 60 este estadio da Ribela. A pelota de Pirot, chega Gamarra na presión, despexa longo Pirot, cuidado que pode chegar Arona. A saída de Isra Salgueiro que non se complicou, despexe longo, balón a saque de banda. Claro, que ao final estaban casi todos emparellados, ¿no? Tanto Arona como Millán, pois ao espazo son xogadores que poden facer dano, incluso, bueno, saltar liñas sobre Santi que ten un bo xogo de costas. Sarriana pode manexar este tipo de accións nesa fase de inicio. A pelota en rifa aí no centro do campo, acabou recollendo o capitán local Queco. Xoga no medio o equipo lugués, pelota cara atrás de Jacobo, buscando aí Javier Piai, pegado na banda. O balón que o gañaba por rúa, pero cometeu falta. Donde Millán, atención por o medio, xogando a Sarriana, agora sí, con espazo. Ese Azael que se move aí, quería deixarle a pelota a Martín na banda. Recuperou por rúa, outra vez balón en poder de Jacobo. Este xoga con Martín. A pelota a favor da Sarriana. O árbitro que pide calma. Porque xa se oíron aí algunhas protestas ás súas decisións nestas últimas accións. A pelota de banda de Martín buscando aí a Santi Gegunde. Santi Gegunde que saca o centro. Arona quería baixar a pelota. Cuidado que lle cae a Susavila. O remate de Susavila. Golpea en Óscar López. Y vuelve a controlar Lebrán. Xoga outra vez con Susavila. Insiste a Sarriana. Pelota de Jacobo. Móvese Jacobo cara atrás. Xoga con Azael. Este atrás con Piai. Outra vez con Azael. Arranca ya Azael que marcha en velocidade. Outra vez controla aí Azael. Liña frontal da área. Chegou o despexe. Non atopou o camiño para ingresar na área Azael. É un xogador que, como teña algo de espazo, non está todo fino que só estar neste inicio de partido, pero saberemos como nas conducións é que de que xurdan cousas, de superar rivais, moi perigoso. E ademais, bueno, creo que sumou goles esta temporada. Creo que 7 goles ou 6 goles que para un xogador, bueno, destas posicións está moi ben. 7 goles na fase regular. Pelota de Susavila aí pegado na dereita. Chegou Valentín Jaichenko para robarle aí a pelota, pero volve a poder de Susavila, con Jacobo. Ahora Queco. A incorporación aí de Piai. Buscaba a subida pola banda de Millán. A pelota directamente a poder de Isra. Azael, autor de 7 goles, a Sarriana, o equipo máis goleador do grupo. Un equipo que marcou 66 goles nos 34 partidos. Iso sai case a 2 goles por partido, que son unhas moi boas cifras. Sí, é un equipo que xa leva anos, non? Facendo bons números, ademais de... Cuidado. Hai o roubo de Queco, Queco que conduce. Atención a Queco, encara Bellido, atención a pelota. Azael! O pé abaixo de Isra Salgueiro para salvar o estradense. Primeira acción clara do partido nese roubo de Queco. Asistiu a Azael de xeito espectacular para deixalo prácticamente só. Vemos na repetición. E Azael cruzou aí sobre a saída de Isra, pero o pé de Isra salva o estradense do primeiro gol do partido. Que ben Queco, ¿no? Que con esa finta ofensiva, ¿no? Pasando o pé por riba do balón, otórgalle o tempo suficiente a Azael para gañarlle as costas ao defensa. E, bueno, tamén unha boa intervención pola súa parte, ¿no? De Isra. Atención ao córner, cara ao segundo pau, o toque arriba de Queco.
Volve a caer a pelota Queco, erra no control, chega a Gamarra para recuperar, pero non hai posibilidade aí de contraataque. Cruzouse Lebrán, le saca a pelota, saque de banda. Bueno, pues ocasión clarísima, Miguel. Sí, a primeira clara para Sarriana neste partido. Clarísima, bueno, tanto mérito como demérito, ¿no? Creo que mérito na xogada, sobre todo do Vilariño, de dar ese timing para incorporación, para que lle gañe as costas. Despois tampouco que defina moi mal, pero bueno, meteu aí o pé e sacou uno a córner. A pelota dende a banda. Aí Millán de fronte buscando atrás a Lebrán, con Susavila lanza aí a incorporación de Arona Sané pola banda, atención a saída de Isra Salgueiro, Arona Sané que pode remarcar, Arona Sané gol de Arona Sané, abre a contra Sarriana, Susavila pola banda, lanzou o seu compañeiro e calculou moi mal Isra Salgueiro que saiu aí cara a banda. E Arona con toda a calma do mundo superou o porteiro e marcou cun remate bombeado. Primeiro tanto do partido, 1-0, gaña Sarriana, marcou Arona Sané. Sí, falábamos dese tipo de balóns ás costas, ¿no? Que cando todo o mundo vai a defender cara adiante, pois alguén ten que romper o espazo. Arona é un especialista nelo. O envío non vai en posición centrada, vai hacia fora, entón alonxa do posición do porteiro e despois, como dicías, que ben o fixo Arona e que preciso. Sí, chegaba aí Ander Bellido para intentar tapar a portería e meteu ya por arriba, imposible, pero o capitán para salvar esa situación. Chega o primeiro tanto do partido, avisou a Sarriana e escasamente 2 minutos e agora sí marca o 1-0, o equipo, como decíamos, máis goleador da categoría, que na anterior eliminatoria só conseguiu un gol, pois agora xa marcando o primeiro. Vamos ver como reacciona o Estradense, que comezou tendo algo máis de posesión, pero nos últimos minutos xa está a ser superado pola Sarriana. Sí, ademais, bueno, quero dicir que a Sarriana é un equipo con unha personalidade moi forte e que desenvolve moi ben o seu modelo de xogo. Ademais de que, bueno, a nivel individual ten xogadores con moito talento, moitos delos levan tempo xogando xuntos e coñécense. Bueno, isto está todavía moi aberto. Xa avisou anteriormente, bueno, unha xogada de outro perfil e co outro dos mecanismos que traballa, que cando che ven a apretar, pois atacar as costas cos xogadores, sobre todo exteriores, pois fixo o primeiro gol que muda un pouco todo que vai a pasar a partir de agora. O sexto gol de Arona Sané esta temporada, o extremo dereito da Sarriana, que non perdoou aí na súa primeira ocasión. E volvemos a que comentamos na eliminatoria anterior. Os empates para algúns equipos son victorias, como quen di, ¿no? Porque si ti consigues empatar a eliminatoria non é o mesmo que che vai a victoria que non che valga. Atención a esa incorporación aí pola banda esquerda, a recuperación da Sarriana, balón longo, volve a poder de Ander Bellido, volve a iniciar o Estradense. Neste caso, como dicías, o teórico beneficiado dun empate sería o Estradense, pero polo momento toca lle remar. Sobre todo, que sempre estás evidentemente dentro da eliminatoria, pero máis cando tes ese as na manga, ¿no? Que o de empate vale che. Sí, vímolo na anterior eliminatoria, comezou perdendo en Noia e acabou sacando o empate na segunda metade, que despois fixo valer no seu Fortín. Sí, o novo municipal. Pero incluso asentouse, non? Quero dicir, despois do primeiro gol, cando foron pasando os minutos, vimos mellor o Estradense que no principio do partido, que foi non un calco, pero sí que parecido, non? Que eran mellor sensacións do outro equipo que do Estradense. A pelota acabou en saque de banda, favorece o Estradense. Aí está Óscar López. Chégase aí Jaichenko para recibir. Arona aí cubrindo. Importante tamén a nivel defensivo futbolista. E o despexe longo de Queco, buscando a Santi Gegunde. Cuidado aí, que pelexa Santi Gegunde e está a ter problemas o Estradense con eses balóns longos.
Agora Landeira non tivo problema para cederlle coa cabeza a Isla. Sí, a mellor non ten un perfil de correr tanto espazo Santi, pero sí que é un xogador moi complicado bueno, por esas coberturas técnicas e esa envergadura que ten, para que como bote o balón ou se saquen de meter o corpo, gañar a posición. Ahí está Óscar López cruzando a divisoria, jugando por dentro. Aí caeu o Chan Jaichenko, non indicou nada ao colexiado. E ese balón longo outra vez con problemas para Landeira. Chegou aí Santi Gegunde e conseguiu baixar o balón e saca o saque pola lateral. Muy inteligente Santi, se vai a buscar o espazo antes que o balón e, bueno, e despois a ver que non move. Pois gañando aí outra vez esa batalla territorial a Sarriana. Saque de banda que vai efectuar Susavila, ben preto da lateral da área, e xoga aí con Arona. A esa pelota Arona, que marchar de Óscar, pelota atrás, está Jacobo protexendo. Arona, Susavila, atención a pelota por dentro aí, quería plantarse na área, pero hubo despexe. A pelota de Ander Bellido, Elías vai chegar, balón a saque de banda, volta balón a posesión local para Algarabía do público da Ribela. Está a costar, o Estradense. Bueno, como xa vimos na primeira eliminatoria, está a costar nestos primeiros minutos pues, construir, que lle dure o balón e sobre todo que lle dure por diante da primeira liña de construcción, e logo despois nas transicións non permite as transicións a Sarriana presionando moi ben tras perda. Martín, lateral izquierdo, efectúa o lanzamento e recupera Elías, pero despexe defectuoso. Aí está o balón, aí para Millán que conduce, Millán que quería entrar na área, cae con Brais Vidal, non hai falta, pelexa aí Martín, e a pelota acaba saindo a saque de banda. Favorable o Estradense, unha nova acción aí ofensiva da Sarriana que parece que está quedando aí xusto no borde de crear perigo en cada acción. Sí. Como se suele decir, Ules o perigo non consigue materializalo, parece que no penúltimo ou no penúltimo pase pois non é de todo limpa a xogada, pero si vemos que está rondando moito máis a área do Estradense que o Estradense a da Sarriana. Move unha vez máis a pelota o Estradense, que está a ter posesión pero en línea defensiva todo o tempo, e non atopa os camiños para chegar a campo rival. Sí, é que se te fixas, ninguén ataca a última liña, ainda que sexa de xeito indirecto, para que outros compañeiros facilitarlle espacios por diante. Entón, bueno, ao final todo o Sarriana está con moita profundidade defensiva, con moi pouco espazo entre liñas, e todas as accións teñen que defenderas hacia diante. Entón, bueno, a primeira ocasión que tivemos foi por iso, un balón por dentro, eles defendendo hacia diante e correndo. Non atopou un anterior Ander Bellido a Gamarra, agora si atopou a Jaichenko, e Gamarra de costas que xoga con Mella, pelota para Óscar, agora sí consigue avanzar a Estradense. Balón de Raúl Martiñán, Brais Vidal o que xoga na esquerda para Mella, que lanza dende lonxe, cuidado con ese balón que se envelena e vai acabar en saque dende o Curruncho a prol do Estradense. O rexeitamento aí na defensa, e vai ter unha acción a balón parado o equipo pontevedrés. Como la repetición, chegou aí Susavila para tapar o envío e a pelota córner. Vimos velación de estrategia. Falta o máis importante, que o balón, agora hai dos. Está aí Elías Reyes. Aí vamos ver o lanzamento. Gómez aí no saque, Elías Reyes, aberto, atención ao remate, despexe coa cabeza no segundo pau, vai chegar hasta él, non pode evitar que saia a pelota, balón a saque de banda pro Estradense. A primeira acción non tivo éxito, pero dá impresión de que toma algo de oxígeno o equipo visitante, que puido sair polo menos do seu propio campo durante nesta secuencia de partido. Está o saque de Óscar López. Aparece con Porrúa.
Óscar que quere rachar aí cara fora. Chega na axuda a Arona Sané, protexe o balón, saque de portería a prol da Sarriana. E cuidado aí coa caída de Óscar, que se puido facer dano aí nese bordillo. A ver se non ten consecuencias. Caída fea, pero afortunadamente levántase Óscar e volve a recuperar a súa posición. E aquí temos a ver como apreta. Fíxate que un para un, están tres atrás, un pouco Brais descolgado, e claro, ao final tes aí xogadores que van ben ao espazo, e Santi busca eso, a Sarriana, e con moi bo criterio, creo eu. Agora esa recuperación, ese balón que ia cara a Gamarra, pero volvía de posición antirregulamentaria. Así que a posesión é para Sarriana. Xogando atrás Piai, con Pirot. Na dereita con Lebrán. Este polo medio para Jacobo. Tocase aí no control Jacobo e acaba perdendo a pelota. Jaichenko. Conduce Jaichenko cara a dereita. Vai acabar xogando atrás con Bellido. Este con Landeira. Y este con Óscar. Levanta a cabeza Óscar. Ahora tocou a Mella en campo rival. Mella que encara aí a Susa Vila. Chega Jaichenko. Pelota para Ander. Díaz Reyes. Topa espacio Díaz aí para progresar. Estaba moi atento Millán. Ni Elías nin o Estradense. Eu creo que está defendendo moi ben pechadiño a Sarriana, e que bueno, que ten que mobilizar. Antes recibiu Mella porque Jaichenko atacou o espazo, con un espazo tan pequeno ten que haber mobilidade encontrada, é dicir, tanto mezclar ou alternar desmarques de apoio con desmarques de ruptura, si non é moi difícil atopar unha liña de pase para os posedores, que é o que estamos vendo, ¿no? Que xogan de lado a lado, xogan moito en horizontal, pero non son quen de progresar, e cando filtran un pase os xogadores non teñen espazo e normalmente a perden. Acabámoslo de ver, Óscar buscou aí a Gamarra. Cuidado con ese pelota, está en posición de fora de xogo. Aí Alejandro Millán recibiu, acabou marcando o gol, pero xa levantara non sei se a tocou Elena Contreras a bandeira indicando esa posición antirregulamentaria, que están protestando os xogadores da Sarriana. Que creo que non a tocou Santi, dame a sensación que non a tocou, entón non era fora de xogo, creo, vamos. Pues agora hai falta, cuidado con esa acción de Martín, que vai ver o primeiro cartón amarelo do partido. Esa acción cando xa pitara o colexiado a falta, acabou derrubando a Porrúa. Cartón para Martín. Pues a ver si podemos ver a repetición de esa anterior acción. Sí, do gol. A ver, dame a sensación, ademais polo que protesta Santi, que non o tocou. Se non o tocou, non sei se intervir. Será falta. Pues hai unha sustitución na Sarriana. Vemos que acaba de entrar Diego Rey no terreo de xogo. Pois non sei cal foi o futbolista que marchou. Non sei se foi Santi. No, Millán está aí, sería Azael. Santi Gegunde. Santi non está, no, falta Santi, sí. Sí, creo que marchou Santi Gegunde. Aquí marcanos a Martín. No, porque Santi non o vexo. Está Millán arriba. Sí, no, Martín era o cartón. No, Millán está arriba e o que saiu é Santi. Saiu Santi Gegunde, algún problema, sustituído por Diego Rey. Primeiro troco na Sarriana. Cousa rara, ¿no? Minuto 26, sí. Ten que ser por lesión, porque... Además, non vimos ningún problema, non... Estaba fai un momento protestando, ¿no? Sí. A mellor como non fora por iso que dixera o adestrador que tiña medo que votaran, pero... Aí está a pelota longa, quería chegar Millán, o despexa saque de banda, segue insistindo a Sarriana, que non lle dá tregua a Estradense. Importante, sobre todo,
neses micropartidos dos que falades os técnicos, e aproveitar o tirón. Agora está Sarriana dominando totalmente o Estradense e non o queren desaproveitar, lóxicamente. Sí, no, é máis, si seguro que o adestrador viu o partido eliminatoria anterior, que o Estradense é un equipo que non se desfai, non? Que decir que ainda que estea nun mal momento, digamos, no partido, nun micropartido que non lle gusta ou que non lle toca, pois espera o seu momento e non se pon nervioso. Arona por dúas veces buscando aí a Diego Rey, iba a piques de chegarlle o balón, pero non deixou pasar aí a zaga eses dous envíos, porque estaba só no segundo pau. Pues agora si Millán aí colocado como dianteiro centro. Ahora recupera Estradense. Non se entenderon aí ese envío de Martiñán para Gamarra. A pelota moi longa, Gamarra lóxicamente moi incómodo, está moi só aí. Sí. Non está a poder controlar ningún dos envíos. Sí, porque eles, os dous xogadores de dentro, esperan a que chegue o balón a Pirot e despois empezan a meterse detrás da primeira línea de presión e aí son quen de sair, non? Os xogadores de Sarriana. Aí está Diego Rey, home que acaba de entrar no campo, descargando aí para Susavila. Cuidado con esa acción rápida da Sarriana. Arona, levanta a cabeza Arona, o centro que ia buscando a Millán e o despexe a córner. Insiste a Sarriana. Insiste a Sarriana e sobrevive, como dicíamos, non? Estradense. Ao final está 1-0, queda moitísimo partido, moitísima eliminatoria, pero a verdade é que as sensacións son moi boas por parte da Sarriana e como dicías antes, non? Que falta un chisco para que sexa unha ocasión moi clara de gol. Descarado van Azael e tamén Jacobo. O saque, atención Arona, remate e non marchou entre os tres paus de milagre. Chegou con toda a vantaxe Arona Sané, pero remate, pero non impactou ben coa cabeza, vémolo aí, creo que lle acabou dando na man e marchou a saque de portería. Sí, era moito máis fácil esta que meteu, Pois outra ocasión clarísima, directamente nun córner e moi pechado, envío. Sí. Agora envío longo buscando a Gamarra, pero nesas a defensa da Sarriana ten toda a vantaxe do mundo e Piai que cedeu de cara para Pirot. Recupera Diego Rey, non hai respiro. Aí está xogando por dentro cara Millán, o despeche longo buscando outra vez a Gamarra, moi longo, balón a saque de portería. Parece que Diego Rey entrou enchufado, e un xogador que ten unha conducción e un golpeo moi bo, perde por unha banda o xogo de costas de Santi, pero bueno, Millán ten moita máis profundidade no seu... Ui, cuidado. Están a arriscar moito aí na saída de balón os homes da Sarriana. Agora caída e falta de Brais Vidal. Decíamos que Millán pois é outro perfil, non? Que máis capacidade para ir ao espazo, e Santi eu sei que tiña outro cartón. Agora hai cartón por protestar para Azael. Está a deixar xogar o árbitro, pero no tema das protestas parece que non vai permitir nada. Bueno, pois xa o poden apuntar. Exacto, xa van dous. Creo que o terceiro xa non pode ser. Dicía que iso, que non sei se estará pues tocado no cello Santi, porque sei que andaba tocado. Que Millán, o control e o remate, a xiña de volea, e tivo que cruzarse aí Landeira para evitar o que era un golazo, si se concretaba o pase medido, o control moi bo e o remate de primeiras buscando sorprender. Aí vemos como o espazo vai ben e, bueno, acción técnica moi boa. Pois unha nova acción para Sarriana. Por o momento todas as xogadas claras do partido levaron a asignatura do equipo de José Antonio Rodríguez. Aí vai o córner, outra vez pechado, toca no primeiro pau Ander, atención a Diego Rey, a volea desde dentro da área, lixeiramente alto, outra acción finalizada pola Sarriana. Creo que todos, non? Estamos a ver, son
Son da Sarriana. Aquí bien. Bueno. Hai que hai a pelota, de primeira, será moi complicado ese remate. Sí. Había que deixar máis, pero... Move a pelota Estradense. Elías para Porrúa non pode marchar aí de Jacobo. A recuperación finalmente de Martín. A pelota a poder de Pirot. Pouco estamos vendo a Porrúa, Sí, a ningún dos homes de ataque do Estradense. Están a sufrir moitísimo aí. Un novo balón de Ander, buscando cara ao medio aí. A Martiñán, que meteu o pé. A esa pelota Óscar. Haichenko, en campo propio. Non pode marchar de Susavila. Non, saque de banda. Todos os xogadores, como ben dicías, da liña de arriba, sempre están co seu par moi pretiño, moi difícil para ser capaz de xirarte e xogar cara adiante. Tampouco sin unha descarga sinxela de cara. Bueno, moi ben axustado a nivel defensivo a Sarriana. Dado coa saída ahora, atención a pelota longa, buscando Martillán aí, que se cruza unha vez máis Landeira, porque xa Millán encaraba a portería de Isra. Que problema se está pasando o Estradense. Sí, ademais os xogadores de dentro están a ser superiores, eu creo, os da Sarriana, sobre todo a Zael, cando é quen de controlar o balón, ten unha conducción e unha facilidade para superar líneas espectacular. Os dos Vilariño, pois eso, ao final teñen moi bo pé e circulan moi rápido con moito sentido. Bueno, agora a saída espectacular da Cova de Piai, dende esa exposición defensiva, foi o que lanzou a contra. Aí está a recuperación da Estradense, que quere sair. Aí buscando sempre a Gamarra. Vantaxe para Susavila. Recuperou Martín, que xoga longo, buscando Diego Rey. O despexe de Landeira, pelota saque de banda. Mal e a todos están seguros os centrais do Estradense. Sí, é o que está mantendo, eu creo, no partido do Estradense. Os centrais da Sarriana tamén moi solventes. Maxi, que tamén ten unha moi boa salida. Bueno. Ahí está ahora Haichenko colaborando en tarefas defensivas para quitarle a pelota a Arona y forzando esa falta. Le da un respiro a Estradense. Brais Vidal va a mover a pelota. Longo buscando a Gamarra. Cuidado que ahora sí le llegaba a pelota. Erró no control. Rebotó el balón. Susavila que recupera. Y cómo sale a Sarriana. Con qué rapidez. Ahora envío de Jacobo. Qué protesta ahí. Creo que hubo falta sobre Jacob. Sí, creo que así algo colegiado. Y balón favorable a Sarriana. Estamos nos 10 últimos minutos da primeira metade. Na Ribela, Sarriana 1, Estradense 0. E unha manchea de ocasións que xa tivo o equipo local para marcar algún gol máis. Pero polo momento vantaxe mínima. Matoria moi aberta. Diego Rey xogando por dentro para Queco. Este con Azael. Azael vai cara ao centro, chega Porrúa na presión. Recupera Porrúa, non houve falta. O balón que ia destinado a Gamarra non lle chegou. Diego Rey que chega tamén para tocar. Finalmente Martiñán. Sete ya Porrúa. Segue Azael deitado no chan. E Porrúa que buscaba o centro, forza o saque de banda. Protesta o público, agora se levanta xa Azael. Non se detivo o xogo por esta acción. Meteu o corpo aí Porrúa e recuperou Brais. Está Elías Reyes na banda, preparado para meter a pelota na área. Realmente saca curto. Outra vez o balón para Elías. Ten que xogar atrás con Ander. Moi ben plantada Sarriana. Pelota ainda máis atrás para Isra Salgueiro. Sí, a saque de banda preto do córner e fíxate onde rematou o balón. Sen ideas o equipo pontevedrés, sen medios para facerlle dano a Sarriana no seu campo. A pelota de Landeira con Óscar. Outra vez Ander, levanta a cabeza Ander. Cuidado que chega a presión. Agora polo medio.
Está aí Brais con algo de espazo. Xogou con Óscar. Outra vez atrás, con Landeira. Sí, Laias e Manuti, porque claro, superaron esa primeira presión que é o que lle está a custar moito a Estradense, deron tempo, non, para volver para Agora envío de Porrúa moi pechado, non lle chegou aí nin a Gamarra, nin tampouco a Raúl Martiñán, que se incorporaba ao ataque. Seguen abusando deses envíos, buscando a ese dianteiro centro, pero que non está a ser quen de baixar ningún deles. A pelota que a despexa Óscar. Brais Vidal, controla Brais Vidal. Agora sí, Gamarra. Vai de chegar a pelota Gamarra. Levanta a cabeza dentro da área Gamarra. Chegou aí para cruzarse Piai. E a pelota dio colexado que córner. Piai dicía que non, que lle tocara a pelota a Gamarra en última instancia. Pero ese primeiro balón que conseguiu controlar o dianteiro dentro da área rival, cando xa van case 40 minutos de partido. Pero estaba moi atento Javier Piai para cruzarse aí e anular esa acción. Están Porrúa e Elías preparados para efectuar o saque dentro do Curruncho. Incorporados os homes altos do Estradense. Pelota pechada, atención, chegaba Landeira no remate. Cuidado, defectuoso despexe, Gamarra remata, desviado fora. Agora sí acabou a acción a Estradense, pero sen remate entre os tres paus. Sí, que máis por corazón que por cabeza, pero bueno, vaise achegando a portería, ainda que sexa, bueno, pues, en accións a balón parado e as seguintes accións, pois eu creo que é un equipo que non se pon, como decía antes, non se pon nervioso polo resultado, é sabedor de xogar este tipo de partidos. Mentres a Sarriana que volve pisar campo rival. Agora recuperou o Estradense. Gamarra, pelota para Jaichenko. Jaichenko que volve a buscar a Gamarra. Crúzase, outra vez Piai para despexar. Agora sí, saque de banda a prol da Sarriana. Vamos chegar xa a xiño, minuto 40. Aí está Susavila preparado para sacar de banda. Directamente os dominios de Óscar, que despexa coa cabeza. Jaichenko que recibe falta. Falta nunha situación perigosa a prol do Estradense. Xa suben outra vez os xogadores ao remate. Bueno, chegamos a esos minutos cruciais, non? Os goles que se meten preto do descanso, bueno, teñen ao final unha importancia moito maior, non? Que en calquera outro momento. E o Estradense xa o fixo na anterior eliminatoria, cando marcou Jaichenko no 45. Aí está ese envío segundo pau, busca Raúl Martiñán, que lle chega a pelota, centra outra vez, moi pasado, Arona que despexa, cuidado que pode chegar a contra da Sarriana, deixan aí polo balón, Porrúa acaba levando, Mella, balón de Millán, que descarga para Arona, Arona levanta a cabeza, jugando por dentro, otra vez para Millán, Millán que leva o balón, cambia a izquierda para Diego Rey, atención, que busca a incorporación de Martín, cruzouse aí Landeira, pelota, saque de banda, con que pouco a Sarriana crea accións de moito perigo. Sí, cando ten espazos tamén, que teñe moita calidade, que pouco favor lle fixo aí a Martín Millán indo ao mesmo desmarque, porque senón Martín nesa paralela era quen de recibir soiño. Luego a pelota aí en curto a Sarriana, volves a ir a saque de banda. Temos a Martín, o lateral izquierdo. Pois a Sarriana que quere rematar esta primeira metade, facendo o que fixo durante gran parte dela, que é dominando e xogando en campo rival. A pelota cara dentro da área, atención ao control de Costas. De Millán, o despexe longo, buscando a Jaichenko, demasiado longo, toda a vantaxe aí para Lebrán, que quedaba pechando, o central, e balón atrás para Pirot. Despraza longo porteiro, Óscar que toca coa cabeza,
Precisa ter un pouco máis o balón a Sarriana, non? Parece que está desprendéndose un pouco máis cedo del do que fixo casi todo o partido, poucos reinicios en curto cando ten superioridade numérica e posicional. E mellor, bueno, pues ten que voltar a eso se quere controlar sobre todo estes minutos finais. Pues aí está Óscar preparado para facer o saque de banda a prol do Estradense, parece que va a meter na área. Aí está, pelota case ao punto de penalti. Con falta o Colexado nesa pugna polo balón. Aí no, habitual pitar infraccións dos atacantes, pero non se viu nada fora do normal. Caso que recupera a posesión a Sarriana e vai mover Pirot. Vale, outra vez, sí, hai un pequeno empurrón aí xusto para facerse ese oco a Susavila nas costas. Eso foi o que viu o Colexado. Pelota buscando a Millán. Chega tamén Arona. Cuidado co despexe de Landeira. Caeu aí. Indica a falta o Colexado. Bueno, dese cambio de perfil, pois iso, non? Para este tipo de envíos Millán non ten a capacidade que ten Santi para controlar de costas e parece que está a perder máis valores, non? Cando fai este tipo de reinicios a Sarriana. Protexe aí a pelota por Rúa. Xoga cara atrás con Ander. Cambio cara a esquerda con Óscar. Este con Landeira. E outra vez Ander Bellido, que é o que levanta a cabeza e busca os seus compañeiros en posicións máis adiantadas, pero sen fortuna. Cuidado co Gazael, que tocou aí co calcaño, quería marchar, cruzouse Landeira, despexe a saque de banda. Sí. Eu creo que na primeira liña de construcción esta diferencia entre os dous equipos. Creo que Ander e Landeira non son quen de mobilizar ben a primeira liña de presión para topar a un dos tres xogadores que ten por dentro, e si o están a facer Maxi e Piai. Mobilizan ben, atraen e despois son quen de atopar a home libre deses tres xogadores que ten por dentro a Sarriana e tamén o Estradense que ten o balón. Aí está outra vez en posicións defensivas Lebrán xogando rápido para Arona. Cuidado que chega Arona. Sané anticipouse aí a Óscar, que protexía para que saíse Isra. Iba a piques de xogarles unha mala pasada ao bote do balón. Finalmente chegou o porteiro para despexar e sacar a pelota a banda a prol da Sarriana. Volveu pasar o mesmo, ese tipo de bote que parece que vai ser máis en diagonal, no hacia diante, é un bote moi alto e que se lle queda a Irra. Mira, aí vemos como está a adallarse, non, deste tipo de accións e, bueno, está a facer, creo que con moita intención a Sarriana. Estamos xa no tempo engadido, non houve cartelón. Creo que está indicando aí o asistente que non funciona, e creo que lles estaba indicando un minuto os bancos, porque xa pasamos o 45 e ainda non hai subío. Así que estamos no tempo engadido. Un minutiño tampouco pasou gran cousa. Esta pelota para Porrúa que conduce. Choulle moi longo ese control, o despexe longo a saque de banda. Non está metido Porrúa no xogo e notouse nese control, porque claro, non está a recibir casi balóns. Sí. Agora asociase con Elías, o centro de Elías, toca na defensa e vai ser córner, vai acabar un envío dende o Curruncho Estradense. A ver, a subía aí o Colexado porque levou un golpe Martín, creo que lle bateu o balón aí na zona do peito. Está recuperando os folgos. Pois vai ser a última desta primeira metade. Este córner a prol do Estradense, con Elías e Porrúa aí dirixindo as operacións. Elías que vai cara adentro, non había ningún futbolista pechando. Centro raso, non lle chegou a ninguén. E agora Óscar, que finaliza a xogada desde moi lonxe. A pelota desviada. E Elías que estivo a piques de tirar partido aí, porque non deixou ningún home a Sarriana pechando no lateral da área. O que non sei é porque non sacaron ao revés, non? Para Porrúa que zurdo, e se non sei a ningún, pois foi Pirot o que sacou aí co pé, ese envío moi pechado. Dá a sensación que co troco de Millán para arriba, bueno, coa entrada de Diego as marcas confundíronse, non? O
Pois xa non hai tempo nin para efectuar o saque de portería. Indica o colexiado Bacali Bentaleb o camiño dos vestiarios. Descanso na Ribela. Sarriana 1, vale o gol Tésane no minuto 14. Estradense 0, vantaxe local, dominio tamén local. Vamos ver que acontece na segunda metade. Os xogadores van cara aos vestiarios. Vamos a facer unha pausa, volvemos desde a Ribela. Tempo de lecer no campo da Ribela, onde estamos na partido de ida, primeiro asalto da final galega polo ascenso a segunda federación, e polo momento con vitoria da Sarriana por 1-0 diante do Estradense. Un gol que chegaba a Xiña no minuto 14 da primeira metade, nun envío longo, en unha primeira parte, chollas de dominio da Sarriana. Esta é a acción do gol. O envío longo sobre Arona, Arona que controla, Isra que sae do seu marco, non calcula ben o bote dese balón, queda Arona con el e supera por arriba Ander Bellido, o 1-0, pero foi este o gol. Tivo outra clarísima Sanea, a saída dun córner, tivo a Sarriana varias ocasións máis para poder levar unha renda aínda maior, non? Sí, outra de Diego Rey aí na saída dun córner. Bueno, creo que está ya, que comentábamos agora, está ya a costar axustar ao Estradense, porque cando é que de combinar por dentro os tres xogadores da Sarriana teñen moita calidade e despois moita verticalidade, sobre todo con Azael, e cando van todos a apretar arriba, pois, bueno, ese tipo de balóns a Irra está a custar medir o segundo bote, sobre todo, non? Que viñamos agora na repetición, que é moito máis vertical que en diagonal, entón quédase o balón, está a utilizarlo moi ben a Sarriana, non? Que ten esos dos registros, sobre todo cando lle van a apretar arriba, pois eso, librar con dous centrales, Piai tanto como Maxi teñen boa capacidade para filtrar pases, atopan a ese xogador de dentro que ten libre e ten superioridade a Sarriana, e se van todos a apretar en parella, pois buscan aí as costas tanto a Arana como a Millán, que son moi bons ao espazo. Bueno, a Sarriana dominou a primeira metade, aproveitando eses recursos que lle dá este campo da Ribela, pero paradóxicamente un equipo que lle custou sacar resultados aquí na casa. Foi o sexto equipo que máis puntos sacou como local, sendo o terceiro clasificado. Só 28 puntos sacou aquí dos 59 que sumou en total, 31 fora de Sarria, e ademais vímolo na primeira eliminatoria, onde aquí caeu diante do Racing Vilalbés. Así que está a costar a Sarriana sacar resultados como local, pero non hoxe. Hoxe o dominio nesta primeira metade diante do Estradense, e vemos que vai haber unha substitución no equipo local. Entra Vilela. Eu creo que Martín parece, non, porque meteu a Susavila na esquerda. Sí, pode ser. Martín tiña cartón amarelo desde o minuto 25. É probable que sí. Martín foi o home que deixou o campo no descanso, sustituído por Vilela. Así que segundo troco xa na Sarriana. Martín tamén recibiu ese golpe na última acción da primeira metade, non sei se tería alguna influencia. Sí, e aí pasa como lateral. Claro, pasa aí para o lateral, entra agora mesmo de central, o sea, non modifica nada a nivel de estruturas e de pezas, e sobre todo de xogadores que xa leva uns trocos por lesión. Eu creo que, como decíamos antes, foi polo nocello. Bueno, Martín tamén por ese último golpe que levou, bueno, dous trocos que fixo agora, e veremos como lle senta ao equipo. Bueno, pois comezou a segunda metade, moveu a pelota o Estradense e xa ten o control o equipo local. Vamos ver se mantén ese dominio da primeira metade. O equipo pontevedrese quen de reaccionar. Por o momento toca Sarriana, pelota para Arona Sané, que quería marchar aí de Óscar López, recibe a falta do lateral do Estradense. Sí, este xogador como non
te frenes un poquinho antes de chegar a él e orientes un pouco esa fase de aproximación para un contra un. Bueno, é dificilísimo de frear porque, bueno, arranca e sae como un misil. Sabemos que Maxi o que vai á esquerda quedando Vilela de central dereito. Bueno, os dous destros e, bueno, aí Maxi o sacrificado, digamos. Bueno, pois volve mover a Zael no centro do campo, volve buscar a Arona, repiten a xogada anterior, Arona que encara a Óscar López, imos ver Óscar López para parar a Arona, ten que recorrer un novo agarrón e agora sí, de reiteración, o colexiado que amonesta o lateral do Estradense. Está a ter serios problemas con Arona Sané. Sí, e sobre todo si con un xogador tan rápido estás tan cerca del, non? Tan cerca del e a vez tan lonxe, porque si é moi rápido ou un e dos, ou non lle deixas encarar, non lle deixas campo hacia diante, ou se parte máis del e incluso perde amplitude, non? Se ponte máis para os caminos cortos, deixalle que corra hacia fora, porque senón vai te matar. Aparte que eso a nivel individual, creo que precisa de axuda, non? Con tanto espazo algún xogador ten que ir a facerlle unha axuda defensiva, senón vai sufrir muitísimo, e máis agora con cartón. Vamos a ver Jacobo Vilariño. Ese envío dende o lateral do ataque da Sarriana. Pelota ao segundo pau, moi cruzada, non chega aí ninguén para buscar ese remate. A pelota para Raúl Martiñán que recupera pro Estradense. Move con Bellido. Xa está Sarriana agardando por esa saída do equipo estradense. A pelota outra vez de Bellido, despraza Longo buscando a Gamarra. Está Queco pegado a Gamarra. Quita o balón aí Queco. Estaba Lebrand ainda incorporado no ataque da acción anterior. E xa volve a liña de centrais. Atención, envío Longo. Buscando a incorporación de Mella. Buscaba o Gamarra, agora cambiáronse aí os papéis. Pero moi Longo, toda a vantaxe para Pirot. Pirot que comezou o partido sacando a pelota xogada, pero a xiña cambiou e está a golpear en Longo. Sí, despois do éxito do gol, entre outras accións, pois está Sarriana insistindo con eses envíos longos tamén. É máis como marcador a favor, non? Interpretará e dirá non quero asumir certos riscos que asumín na primeira metade e, bueno, queremos que un bo resultado. Move a pelota Landeira con Óscar. Chega Raúl Martiñán aí a ofrecerse, o que recibe Jaichenko, que está no medio. Brais Vidal. Pelota dereita. Perdese aí esa acción ofensiva. Hai que volver a xogar cos centrais. E este es con Brais Vidal. Pelota Óscar. Jaichenko, agora si pegado na banda. Pelexaba Gamarra aí con Vilela. A pelota que lle cae a Raúl Martiñán. Raúl Martiñán que vai entrar na área para Jaichenko. Chegou Queco aí para estorbalo xusto e non puido controlar Jaichenko dentro da área. Recuperou a Sarriana e agora era Millán o que quería controlar aí. Non puido. Saque de banda. Cabréase aí Óscar, que recibiu un golpe de Millán. Óscar ten un cartón. Non debería meter nesas leas. Bueno, non chegou a maiores a acción. Saca xa Óscar, toca Sané coa cabeza. Queco, balón para Millán. Aí está Diego Rey, que xoga de cara con Azael. Azael conduce a incorporación aí de Piai. E aí pegado na banda. Xoga con Diego Rey. Este cara atrás, recupera Martiñán. Chegou aí Azael para recuperar outra vez. Queco con seu irmán Jacobo. Este atrás, el Lebrand, que acaba xogando para Pirot. Lota para Vilela. Outra vez Pirot. E despexa Longo Pirot, buscando a Diego Rey. Toca Bellido. Azael. Balón a saque de banda. Favorable a Sarriana. Non mudou moito a decoración nestes primeiros minutos da segunda metade. Aparece o balón. Agora sí.
vai mover a Sarriana dende a banda. Aí está Iai. Perde a posesión, recupera Estradense. Landeira con Isra. E Ander, unha vez máis sacando o balón. É onde ten que mover ben o balón, sobre todo, bueno, movilizalo antes de dar un pase a un compañeiro que non fixeron, eu creo, na primeira metade, non? Librar ben esa primeira liña de presión. Pois non atopa os camiños o Estradense para chegar ao círculo central. A pelota volve ao poder do seu porteiro e este volve a xogar con Ander, que vai levantar a cabeza. Cada vez está a costar máis atopar compañeiros. Landeira con Óscar. Agora pola esquerda con Jaichenko. Toca Martiñán, Jaichenko, Gamarra. Se va a pasar aí Gamarra e o despexe que volve a campo do Estradense. Brais Vidal. Tende sin construir, vese un poquillo distinto, non? Da sensación o Estradense. Sin que vexamos unha mellora moi grande, pero sí que a nivel de intencións, a nivel non sei si de... Pero claro, que a Dado por roubo da Sarriana, que sae con velocidade a Zael, conduce a Zael, Sané que se desmarca pola dereita, Sané, atención dentro da área, Sané, pode rematar Sané, balón fora. Que ocasión da Sarriana nesa contra, Sané que saiu habilitado, recibiu dentro da área, buscou a escadra curta, marchoulle por ben pouco, balón fora. Outra ocasión clara da Sarriana. Sí, claro. É o que comentábamos, non? Que a Sarriana co balón o pé é moi perigoso, pero claro, que tanto a Zael que dá utiliza o timing perfecto para darlle a Arona, e a Arona que o espazo é rapidísimo, pero eu creo que tiña Millán tamén para darlle, ocasión clarísima para Sarriana e vai ter máis seguro. Está Lebrán, a ruleta aí no centro do campo. Agora esa pugna polo balón, toca Susavila. Arona pelexando con Óscar, tampouco toca Jaichenko. Si Jacobo, Arona que baixa, balón para Susavila, balón a saque de banda. Prol da Sarriana. Vai mover Susavila. Banda dereita. Chega aí Millán. Pousa aí no control e recupera Brais. Xoga por dentro para Martiñán. Ander. Espraza longo. Buscando a Elías. Equivocouse Elías na entrega. Perde a pelota o Estradense. Hai falta prol da Sarriana. Queda tendido aí Jacobo. Logo desa acción e da falta de Mella. Esta repetición. Esvarou tamén. Pugna aí no centro do campo por facerse coa posesión do balón. Move Queco. Para Vilela. Susavila. Para Arona, cuidado Arona que lle gaña as costas outra vez a Óscar. A vantaxe agora sí para Israel Salgueiro, moi atento. Vai ter pesadelos. Ese co balón o porteiro. Sin este duelo de Arona con Óscar está a triunfar o xogador da Sarriana. Cuidado ese balón por dentro para Millán. Cruzouse Landeira para sacar a saque de banda. Non atopa a saída o Estradense. Despois cando xoga en longo o piloto, os centrais despesan ese tipo de accións. Ten que mudar algo nese sentido o Estradense para tentar sair co balón xogado, se quere, ou para manter a posesión máis tempo. Ese saque de banda, Diego Rey aí que intentaba xogar co calcaño e volve ter a posesión o equipo local. Pelota outra vez para Diego Rey que controla dentro da área e a marchar, pero finalmente foi saque de portería. Sorprendeu aí nesa entrada moi pegado á liña de fondo, non puido controlar. Toca o Estradense, equipo de Manuti que aínda non fixo ninguna substitución. Estamos no minuto 55 e de seguro que van comezar a xiña. Aí temos o
o 8 contra 6, contando co porteiro, que o que ten que tentar xestionar ben o Estradense neste inicio. Bueno, esa é unha das opcións de segunda liña, atacar o espazo, aínda que sexa para non recibir, porque agora tiña pues moi complicado de recibir aí Elías, pero sí para mobilizar, non? Que estaban moi estáticos, eu creo, na primeira metade de todos os xogadores do Estradense. Bueno, pues move a pelota a Sarriana no centro do campo. A pelota longa, aí está, de Jacobo para Arona. Cuidado con Arona, que se mancou aí. Cuidado coa picada de Arona, que nese sprint parece que pode ter unha lesión. É un dos máis destacados da Sarriana. E se os outros dous cambios foron por problemas físicos, estamos falando dun auténtico drama neste partido. De xogadores importantes todos, Pois Arona, que se doe moito no chan, vai recibir as asistencias. Vimos ver se pode seguir, pero non parece. Aí vemos esa picada claramente. Aí cando che dá unha desas o notas no momento xa que as fibras, bueno, que rompiches e que non pode seguir. Se segues, pois ainda vai ser peor. O problema xa non é este partido, é que a pouco que sexa xa perdes todo o que podes xogar. Bueno, vemos aí ese bonito xesto tamén de Óscar axudando a sair despois da batalla que tiveron todo o partido o seu rival. Polo momento non vemos quen se prepara para ingresar no campo. Imagino que Boedo será o sustituto, que é un perfil distinto ao da Arona, que un perfil como da Arona é complicado. Aí está Gamarra controlando, agora mesmo 11 para 10 o Estradense, intentando aproveitar a situación. Se ahoga por Rúa, pegado na banda. Balón atrás para Ander Bellido. Es como vai cambiando o partido, non? A base de lesións, de cousas que están a pasar, vai cambiar non o xeito de xogar, pero si a nivel individual son xogadores moi distintos os que están a entrar en lugar de outro, e veremos como afecta o partido. Cuidado a Mella, que recibe aí na banda dereita. Está Lebrán diante del. Mella que dá a volta, apoyas atrás en Porrúa, que centra directamente a área. O despexe de Vilela. Pelota saque de banda. Ten que apurar o cambio porque está agora o Estradense aproveitando que está en superioridade numérica. Xa está preparado Boedo para ingresar no posto de Arona Sané. Andará o mellor a Millana dereita e quedará el arriba. Sí, parece que xa foi a instrucción que lle deu agora. Sí, aí vai. Según corría cara ao centro do campo. Pois terceira sustitución na Sarriana cando non chegamos ao minuto 60. Cuidado co balón que está no aire dentro da área. Quería baixalo por Rúa. O despexe xusto a tempo aí de Jacobo. Outra vez a pelota dentro da área para Mella, pero despexou Lebrán. Lais Vidal que a controla. Xoga cara atrás directamente a Isra. Pues contratempo importante para Sarriana, sobre todo por lo que estaba chegando Arona no partido, sí, tanto a nivel ofensivo como defensivo. No, que agora, pues eso, vai a haber máis espazos. Cuidado con Gamarra, que controla aí. Gamarra va a entrar na área. Gamarra que golpea, petou a pelota en Vilelas, aí trabada, e finalmente vai a Mella. Outra vez dentro da área para Gamarra. Equivocouse agora no control Gamarra, despexa a Sarriana. Pelota para Isra e cuidado que agora se crece o Estradense. Por iso, que quer decir que vai se crecer o Estradense, vai tirar filas cara adiante, e aí Arona estaba a ser letal, ¿no? Azar estaba a encontrar ten unhas pernas, que soy decir, espectaculares, e iba a ser importante seguro. Pues move outra vez o Estradense en línea defensiva. Pelota de Jaichenko. Equivocouse na entrega, pero finalmente Gamarra que asiste a Martiñán para Mella. Mella, cuidado que es pode meter na área. O pase a segundo pau para Gamarra. Caeu Gamarra, non indica nada o colexiado nesa carga de Piai sobre Gamarra. Pelota que acaba saindo a saque de portería.
Mas agora si atoparon os espazos os xogadores do Estradense. Inteligente defensa, esa pequena carga xa impides que puidera rematar Gamarra e pasa o balón, pero sí, bueno, o que dicías, cambiou un poquinho o partido. A inercia do partido, sí. Pirot, que golpea Longo, buscando aí a Boedo. Lembremos, non é por chamar o mal tempo, que Boedo estaba entre algodóns. Estivo antes deste partido. Guardemos que non teña ningún problema. Fejunde tamén, no Santi estaba tamén, bueno, aí con problemas no nocello, e que dos de arriba ten todos ou cambiados ou lesionados ou entre algodóns. Aí está Millán que conduce, perde a pelota con Jaichenko, pero indica falta o colexiado a prol da Sarriana. Quería mover rápido Vilela, saca xa, buscando a Queco. Azael. Agora a Sarriana, que quere sorprender aí. Queco no centro, buscando a Diego Rey. Volve a xogar co capitán. O despexe, saque de banda. Estamos no minuto 62. Plena confianza de Manuti no seu 11 inicial, que segue no campo. Agora movendo Diego Rey co calcaño. Despexa Ander Bellido. Gamarra que pelexa aí con Lebrán. Vilela que despexa, pelota para Óscar, toca coa cabeza atrás para Isra. Estase a rachar un pouco o partido. Sí, sabemos que non está tan en avanzado, non? A Sarriana xa non está indo a apretar coa mesma intensidade, cousa que é normal, e o Estradense, pois, pouco a pouco vai ir crecendo. Cuidado con Boedo, que quería marchar aí de Landeira, e o colexiado que lle deu coa cabeza o central do Estradense. E o despexe longo de Isra. Al tocar Vilela, Gamarra protege o balón. Que traballo fai Gamarra. Pelexando aí con todo o mundo, acaba cometendo falta Gamarra. Falta prol da Sarriana. Anima o público da Rivela. Move a pelota Lebrán. Queco con Vilela. Chega aí a presión de Mella e o desplazamento Longo, que vai directamente a poder de Isra. Aí está Manuti berrándolle a Isra que saia da área para dar esa profundidade defensiva a este tipo de envíos. Pero claro, Isra dirá, tiven dos na primeira metade que tiven moitos problemas con eles, que disputen os compañeiros. Pelota para Jaichenko, encara aí a Susavila, quere marchar Jaichenko pola banda, marcha Jaichenko de Susavila con moita potencia, entra na área, Jaichenko, centra Jaichenko raso, repíxose perfectamente Susavila e despexou a córner. Susavila non é un xogador lento, o que fala moi ben da rapidez que ten, o velocidade que ten Jaichenko. Bueno, pois córner a prol do Estradense, que quere estirar este momento que está a ter dentro desta segunda metade, no que está a ter algo máis de dominio. E aí están Elías e Porrúa preparados para efectuar o lanzamento. O lanzamento directamente o segundo pau, a pugna aí polo remate, caeu Brais Vidal-Ochan e o despexe que vai marchar a saque de banda. Pelota xa para Isra. Vemos que quedan varios futbolistas do Estradense aí descolgados arriba. Sí. Seguramente chegará algún envío longo. Un troco, non? De momento por parte do Estradense. Mantense o 11 inicial de Manuti. Estamos xa no minuto 65. Por eso, cousa rara que non houbera ningún cambio. E tres por outra banda do equipo que, bueno, dous forzados, digamos, por parte do equipo que vai por diante. Sí, ademais son dúas fiestras de trocos xa as que utilizou José Antonio Rodríguez, sen contar ese do descanso.
Cuidado con envío de Óscar, que se equivoca, quita ya pelota a Millán, asiste a Zael dentro de área. Llega Óscar para presionar ahí, recupera Óscar o balón. A ese pase que le quedó un chisco atrás a Zael. Ahora Jaichenko peleando otra vez con Susavila. Falta, luego lateral a Sarriana. Y de calma Manuti. Sí, sobre todo a Óscar que está un pouco, como se suele decir, fora do partido. Mira que fixo unha boa eliminatoria anterior, non? E hoxe, bueno, desde o cartón ten que loitar con no seu momento con Arona, e agora, pues, eso que dicía, que tivera tranquilidade na construcción do xogo. Move a pelota Estradense, línea defensiva, Ander por enésima vez levantando a cabeza, buscando algún socio. Ahora se atopou a Martiñán polo medio, Porrúa xoga con Elías, non, avanza o propio Porrúa, quería buscar o lanzamento, espetou a pelota Lebrán. Aí protexendo, acaba impoñéndose o central, que despexa saque de banda. Saca xiña o Estradense, Mella. Apoyas en Elías. Elías con Porrúa. Porrúa cara ao medio, equivocouse aí, entregoulle a Piai e a saída de Boedo, que lanza aí a Millán. Boedo, cuidado co pasa Susavila, Susavila que pode marcharse. Chega Jaichenko, Susavila levanta a cabeza, remata Susavila, o pé abaixo de Isra para evitalo tanto. Ocasión para Sarriana, Susavila magou aí coa cabeza e case engana o porteiro. Atención a Millán, que insiste a Sarriana, cuidado que pode marchar aí. Si se tira... Pedía xente agarrón, sí. É certo que ao non tirarse pois se reduce moitísimo as posibilidades de que lle piten penalti, sí. Pero creo que sí que puido haber aí un pequeno agarrón. Sí. Vemos la acción repetida de Susavila, como levanta a cabeza, e cando parecía que ia dar o centro, pois lanzou aí abaixo o primeiro pau, estivo atento Isra para sacar o pé e evitar o segundo. Tope de Isra, porque era un balón, como ben dis, complicado, só es guiarte polo que vai facer o xogador, e parecía que ia centrar e sacou un tiro moi perigoso o primeiro pau. A un Martiñán que quere xogar con Mella, estaba Vilela aí moi atento para despexar. Óscar pegado na liña de Kai. Mella que xoga de cara con Jaichenko. Jaichenko que atopa aí Elías. Circula pelota para Porrúa, pegado na dereita. Sae Piai aí a tapar. Vemos ver a acción repetida antes dentro da área. Aí se agarrón aí na camiseta. Sí, se tira. Solta, parece que solta a tempo un pouco, non, Martiñán? Porque aí non, se chega a insistir un chisco máis, esa acción acabaría en penalti. Pero como ben dicías, si se tira ou se cae, habría que ver que pitaba. Mella, Elías, que centra. Pelota moi pasada para Jaichenko. Aí o balón Jaichenko. Moi atento Susavila na presión. Jaichenko pisa o balón. Ten por atrás a Óscar. Xoga co lateral. Óscar cara ao medio con Brais Vidal. Está fora do partido. Brais atrás Ander. Sí, pues pode ser unha das primeiras sustitucións. Está a xente apertando o lateral tamén. Susavila. Non sei en que estado está Caraván ou se... No, de momento non fixo ningún cambio, que xa é significativo porque ese 11 inicial. Estamos no minuto 70 e seguen os mesmos 11 xogadores. Aí sacar Óscar de banda. Atrás con Landeira. Ander. Balón para Porrúa, que xoga de primeiras, buscando a Elías. Está moi atentos nas axudas os xogadores da Sarriana. Agora balón por dentro, buscando a Mella. Chegou antes Lebrán. Porrúa non pode evitar o saque de banda. Está distinto o partido. Está, como se suele decir, inclinando o campo máis o Estradense, sin conseguir aí ocasións claras, pero é moi distinto ao que vimos na primeira metade. Saca de banda Piai. Azael. Hasta aí baixou para asociarse, pero Piai acaba enviando a pelota directamente fora. Aí ten que enviar un balón ao cuarto árbitro. Este campo ten moitísimo espazo aí fora das bandas.
Saca xa o Estradense de banda. Pelota de Ander. Óscar López. Pelota para Landeira. Ander con Landeira. Me parece que agora sí Manuti xa está chamando a algún futbolista. Por o momento a Miguel Fernández, o xogador da Sarriana. E tamén a Caravan, que falábamos del hai uns minutos. Parece que van ser os dos primeiros xogadores que van entrar no campo. Polo momento recupera Sarriana e cada vez que recupera Sarriana xa saben o que pasa. Pelota de Millán. Agora sí pechándolle moi ben Óscar todos os camiños. Recupera o balón. Recibe falta, pero non pitou nada o colexiado. Recuperou a Sarriana. Aí está Diego Rey. Diego Rey que encara. Quere marchar cara ao medio. Levanta a cabeza Diego Rey. Buscando aí o agarrón sobre Azael. O xustiño aí para estorbarlle o futbolista. Non pita o colexiado. Recuperou o Estradense. E agora hai falta de Jacobo sobre Jaichenko. Sí. E están a aquecer un pouco os ánimos porque o árbitro está deixando xogar demasiado, dame a impresión. Sí, eu creo que hai que vexo en xeral os xogadores cansos para o minuto no que estamos, ¿no? moi intenso o partido, tamén está a haber moita condución, e a condución o que fai é fatigar moito máis os xogadores, e a Sarriana está defendendo moito e transitando moito, ¿no? Entón, bueno, moito tempo defendendo, corres moito e despois transitar e voltar a transitar para atrás tamén fanche correr moito. Bueno, pues acción a balón parado. A prol do Estradense. Subiron todos os homes altos. Queda pechando Óscar. Vai sacar aí por rúa. Vas a tomar aí uns segundiños. Subía o colexiado. Pelota cara a esquerda con Jaichenko. Jaichenko que encara. Marcha Jaichenko, centra por abaixo. Despexa Vilela. Saque de banda. Vai ser o máis incisivo do Estradense, Jaichenko. Sí, na primeira metade non o vimos moito, pero agora na segunda está a entrar moito máis en xogo. O saque de banda prol do Estradense. Óscar López, arriba, vantaxe aí para Pirot que despexa cos puños. Susa Vila, deixou botar a pelota. O despexe a frontal Diego Rey co calcaño. Que clase ten este xogador. E ao final acaba pelexando el mesmo por a pelota. Logo desa pugna de Boedo con Brais. O que houve foi falta prol da Sarriana. E pide ese cartón amarelo para Brais, que sacou aí o brazo. Sí, o árbitro non o indica. Pues xa están preparados na banda Miguel Fernández e Caravan. Óscar. Marcha Óscar López. E Raúl Martiñán. Irá Ander a banda e quedarán Landeira e Caravan de centrais. Saiu Raúl, entrou Miguel, non? Entrou Miguel Fernández, sí. Aí sí que non hai... Caravan que perdeu a eliminatoria anterior, non? Porque estivo lesionado. Xusto no quecemento do partido en Noia estivose probando, caeu da convocatoria, entrou ese día Óscar López e fixera un gran partido. Sí. E aí está Sarriana atacando, Diego Rey. Sí, unha boa eliminatoria, Óscar. Bueno, hoxe ao mellor non tivo o mellor día, pero como todos os demais xogadores, cada un ten dereito para que non todos os días saian as cousas tan ben, non? Bueno, pues avanzan os minutos. Estamos a pouco máis dun cuarto de hora de que remate isto. Segue o 1-0 a prol da Sarriana neste partido de ida da final galega do ascenso a segunda federación. Vale o gol de Arona Sané, que tivo que marchar lesionado. Gamarra que pelexa e vai marchar, pero hubo falta de Gamarra sobre Vilela, indicada polo colexiado. Veremos na repetición, pero unha sensación de que tropeza Miguel na falla carga. É un xogador moi forte, Gamarra. Vemos aí a repetición. Tropeza. Aparentemente tropezou Vilela antes antes de que chegase o dianteiro. O que pasa que, claro, Gamarra é tan forte que despois chocou e
Aí está Colexiado. Cartón amarelo para alguén do banquillo. Alguén do banco. Pois vai a sacar Pirot esa falta cometida por Gamarra, pero o que lle está indicado o Colexiado que ten que retrasar a posición do balón, que era máis ben na frontal. Atención ese envío buscando a Diego Rey, vantaxe aí para Isra. E a pelota para Caravan. Está actuando aí, como dicías, de central dereito. Pelota buscando a Gamarra, pero Gamarra estaba en fora de xogo. E outro balón a prol da Sarriana. Vai sacar Piai. Despraza Longo, busca directamente a Boedo. Chegou antes Caravan, protexe aí, pero non controlou ese balón, deixa sair. Balón a saque de banda a prol do Estradense. Está se levantando bastante vento nesta segunda metade. Sí, eso complica moitísimo a saída do balón, porque os dous están ahora mesmo nunha fase do partido que non queren, digamos, iniciar ou arriscar iniciando en curto, entón, bueno, intentan golpear e para un frena o balón e para outro ao revés, colle moitísima velocidade. Aí está Millán, conducindo aí polo medio, bota o Chan Landeira, despexa, cae a pelota Diego Rey, volve a xogar outra vez con Millán. Diego Rey, pelota para Queco, Alexandra aí con Mella, balón a saque de banda, mantén a posesión a Sarriana, que sigue a ir por diante no marcador. Diego Rey intentando sorprender aí con Elías, Teullo Elías, apóyase atrás, cuidado a esa incorporación dentro da área, ao centro, buscando a Boedo, despexou Landeira. Volve de caer a pelota aí a Azael. Finalmente hay saque de banda pro do Estradense. Tocou de último Queco. Saque de banda. Ya de falta. Falta pro do Estradense. Y balón xogado aí para Miguel Fernández. No círculo central. Bellido con Jaichenko. Outra vez Bellido. Pelota para Caravan. Na dereita con Elías. Elías buscando por abaixo a Gamarra. Moitos xogadores da Sarriana aí. Non deixaron pasar ese balón, recuperou Queco. Ahora xoga Piai. Pelota longa para Zael. Protexe Caravan. Outra vez deixa sair a pelota por liña de banda. Que fai moito, non? Que non participa a Zael, quizáis que ese é un xogador que xa, bueno, xa se va, leva moitos metros percorridos ou incluso kilómetros, pero claro, que ten 3 trocos feitos xa, dúas ventás Claro, queda unha ventá, claro, que o problema, non pode facer un troco, ten que reservar en chiscos dous últimos. Agora hai cartón amarelo para Miguel Fernández nesa acción defensiva. Falta perigosa pro la Sarriana sobre Susavila, que soupo xestionar, non? Ese empurre que tuvo aí o Estradense, que parecía aquí que xa chegaba moito a ese 1-1, bueno, de momento seguimos co mesmo resultado e tampouco está a sufrir apuros moi grandes a Sarriana. Esa ovación para Arona Sané, que volve do vestiario xa vestido de rúa despois desa lesión que lle obrigou a abandonar o partido. Claro que evidentemente non poderá voltar para o banquillo. Non creo que... Por o momento parece que excepto vale. Atención ao envío, a segundo pau, remate coa cabeza de Lebrán, pero había posición de fora de xogo.
E efectivamente, tal e como nos indicaba Chollas, Arona Sané que ten que ir para a bancada. Claro. Pois había posición de fora de xogo de Lebrán, tirou moi ben a liña a defensa do estradense, que prepara máis trocos. No momento está Diego Fuentes xa coa súa camiseta de xogo, e tamén Juanín, que xa entrara no anterior partido, no treito final do partido. Fuentes moi destacado no anterior último partido. Atención a ese frío a Mella, que aparece totalmente só aquí na esquerda. Mella, vai cara ao medio Mella, ten a Ander pola esquerda, Ander, centra Ander, o punto de penalti non chegou por rúa, adiantouse Lebrán, toca Mella, atención a ese balón dividido, despexa Lebrán, Jaichenko que toca, protexe Ander Bellido, Jaichenko que cae, árbitro non indica nada. Hai dous futbolistas do Estradense tirados na área. Para todo o partido agora, Sae a Sarriana, sae a Zael, cuidado que conduce a Zael, queda totalmente só, pero pola esquerda chega Piai. A pelota para Piai, no frontal, Piai que remata. ¡Pau! Madre mía. A escadra o remate de Piai nesa contra, como resolveu o defensa con ese lanzamento. O poste e a piques estivo de colarse para dentro da portería de Isla. Bueno, o de Piai é increíble, non? Comezou o partido como central, agora está como lateral, tivo unha ocasión agora mesmo que casi, bueno, sentenza o partido en moito da eliminatoria se conseguira. Que está a ser un dos argumentos ofensivos da Sarriana nesta segunda metade. Moi ben, Piai. E ademais é que creo que sobre todo foron dos xogadores que máis descansaron da Sarriana, non? Na primeira metade, descansaron entre comillas, porque todos os de arriba fixeron esforzos grandísimos. Bueno, agora hubo un cartón para Elías nesta parada de xogo. Un dos homes sustituídos vai ser por Rúa. Gamarra, parece que é outro. Gamarra, Diego Fuentes por Gamarra, Juanín por Rúa. Traballo enorme que fixo Gamarra, dá vida moitas veces aos equipos, xogadores como él ou como Santi que fan ese traballo aí de costas a portería rival, pero que moitas veces tanto nas fases de inicio como cando tens que xogar directo sobre eles, bueno, pues otorgate moitas saídas e solucións. Pois move xa a pelota o Estradense, liña defensiva. Xa se colocou aí no centro da dianteira Diego Fuentes. Juanín aí, un pouquiño entre liñas, prácticamente cunha liña de 4 aí. Recibe Juanín e xoga de cara. A pelota de Elías quería combinar aí, finalmente chega a Landeira, toca outra vez para Juanín, non pode evitar que saia pelota pola banda. Avanzamos xa cara ao minuto 85 deste partido. Séguese 1-0 a prol da Sarriana nesta ida da final que lle dá vantaxe. Que lembren que no caso de empate pasaría o Estradense despois de prórroga no partido de volta. Que significa isto? Que precisa marcar o Estradense, sexa aquí, sexa durante os 90 minutos no novo municipal da Estrada. Polo momento toca o equipo de Manuti. Aí está Miguel Fernández intentando participar na creación do xogo. Compra Caraván, xoga con Landeira. Insistindo aí o Estradense. Sí, non atopa xogadores, además ten moitos xogadores na última liña e o único que che queda é isto. Caraván que busca directamente a Diego Fuentes, protege Lebrán. Lebrán finalmente non toca a ninguén, saque de portería pro la Sarriana. Entramos nos 5 últimos minutos do partido. Na Rivela. E vai sacar Pirot. Un central a cada lado, pero finalmente Pirot que desplaza Longo. Busca Boedo, pelexando aí con Landeira. O toque no círculo central de Fuentes, buscando a Jaichenko. Deixa botar Jaichenko, protexe Susa Vila. Recupera para Sarriana.
Equivocouse aí Azael, volve a roubar a pelota a Jaichenko. A ruleta de Azael, marchando aí de todo o mundo. Boedo xoga con Queco, Queco con Diego Rey que avanza, cruzase Caraván aí, chegou xusto no momento porque Elías tamén foi o chan aí, acabou caendo Diego Rey. Moito risco por Elías. Creo que xa despexara Caraván ao balón no momento en que Elías foi o chan, pero chegou tarde. Sí, bueno. Sí, un balón complicado para ir ao... Pues parece que chegan a tocar os dous. Chega a tocar Elías e despois Caraván é o que impulsa a pelota a córner. Pues aí Diego Rey estivo a piques de plantarse na área. Córner a prol da Sarriana, que non renuncia a marcar o segundo. Sí, sería unha vantaxe moi importante para o partido de volta. Aí vai ese córner moi pechado, non chega Lebrand, moi pasada a pelota e acaba saindo a saque de banda a prol do Estradense. E chegan a presionar aí os futbolistas da Sarriana. Esa saída desde a banda que vai facer Ander. Toca Jacobo, pelota para Azael, despexa Caraván, balón para Queco. Y ahí, entrega ya a Mella arriba para Diego Fuentes. Vantaxe aí para Vilela, que deixa que xogue de cara a Lebrand. Centro toca Miguel Fernández, cuidado que chega Diego Rey aí a presionar a Isra. Colleu a pelota ao porteiro do Estradense, que xoga xa con Elías, non hai pausa. Juanín. Miguel Fernández, buscando Elías, toca Piai. Recupera Sarriana. E volve ter espazo aí Jacobo para xogar. Diego Reis, a Elandeira, cuidado que controla Boedo. Balón para Millán. Diego Rey, Millán. Recupera Brais Vidal. Cuidado que le entrega mal. Que rouba outra vez Susavila. Atención Millán, lanza Millán. Pelota fora. Balón fora de Millán desde a frontal. E quedou mancado Brais Vidal na anterior xogada. Está a frotar aí o Xeonllo. Está un pouco deslavazado, dame a sensación no Estradense e ten que ter en conta que queda un partido de volta, non? Que non precisa gañar este partido para pasar a eliminatoria. Entón, bueno, eu creo que evidentemente non vas a quedarte aí pechado mantendo o 1-0 que vas perdendo, pero sobre todo non encaixar outro gol creo que sería vital para os intereses do Estradense. Pelota que está nas mans de Pirot. 88 e medio. En estes últimos minutos, despois dos cambios, curiosamente, do Estradense está Sarriana mellor. Sí, sentaronlle ben ao equipo contrario. Diego Rey por abaixo, Boedo, paixa Boedo, atención, a pelota atrás. ¡Gol! ¡Gol de Piai, que apareceu desde atrás! O pase de Boedo espectacular. E o central, lateral, que chega e acaba acabando o premio que mereceu xa hai uns minutos. Agora sin marca, abaixo o 2-0 que decías Chollas. Encaixa Estradense o segundo e agora sí un resultado moi favorable xa para Sarriana. Sí, estábamos a dicirlo, que eu creo que tiña moito que perder o Estradense tal como estaba a desenvolverse o partido. O que tiña que facer era, pois se non podes gañar o partido, porque non podes gañar aquí, tens que xogalo na teua casa, non? Con a túa xente, sobre todo moi importante non encaixar un segundo gol que pon moi costa arriba a eliminatoria para o Estradense. Estaba moi partido, con moita xente aberta e moi pouca por dentro para as posibles transicións ou perdas, e, bueno, así foi que fixo moi ben Boedo tamén en Piai, como decías, unha xogada tres trocos. Boedo, Diego Rey, que participa na xogada, e Piai, que cambiou de posición a raíz desas lesións. Son os tres xogadores que fabrican este 2-0. Estábamos a falar de que lle sentara mellor a Sarriana os cambios do Estradense, pero que tamén lle sentaron ben os propios, e foron obrigados. Sí, obrigados, que moitas veces dis... bueno, non queres que se fagan ese tipo de troco, ¿no? Ao final, mira, o fútbol ten isto tan fermoso que é tan impredecible. Sobre todo, pois eso, xogadores que moitas veces cando están no banquillo, pois
están pues molestos evidentemente por non xogar e saen algunhas veces de mala gana, pero fíxate que a importancia de entrar enchufado e evitar que pode ser este gol, Bueno, outro cambio no Estradense, entrou Hugo, probablemente marchara. Cuidado. No, Brais Vidal está aí, atención a pelota que vai en profundidade buscando a Juanín, pero protexeu ahora Piai, que recibe aí as felicitacións dos seus compañeros porque está en todas partes protexendo ese balón para Pirot, para evitar a incursión do Estradense. O balón longo, toca Landeira coa cabeza, despexa Piai. Brais Vidal, creo que marchou Mella para darlle entrada a Hugo. E outro cartón, e vai ser o segundo a Miguel Fernández, e se lle está a complicar moitísimo a eliminatoria Estradense. Estamos xa no 91, pero o equipo pontevedrés queda con 10 polo segundo cartón amarelo a Miguel Fernández, que entrara aí ben pouco. Isto iba a dicir que pouco estivo no terreo de xogo Miguel. Bueno, eu creo que o Estradense ahora mismo ten que pensar na eliminatoria. Xa estamos evidentemente no minuto 90, xa vai tempo, como dicíamos, que tiña que pensar en xeral nun partido a 180 minutos, agora mismo máis, evidentemente que non podes encaixar ningún gol máis, porque senón sería casi que imposible. Entón, organizarse ben, aguantar como poida o que queda de eliminatoria. Pois seis ao campo Miguel Fernández, o home que chegaba este ano da Sarriana, e agora sí, a última fiestra de trocos, prepáranse Brais Prieto e Guitián, que van a entrar por parte da Sarriana. Marcha Jacobo, aí mancado. Eu creo que marcha Diego Rey tamén. Ahí que pide calma aos aficionados. Cando saía do campo. Está se quentando, bueno. Move a pelota a Sarriana, estamos xa no minuto 93, 2-0 gaña o equipo local este partido de ida. Cuidado con esa conducción, atención ao centro que buscaba aí Millán. A recuperación de Hugo, despexa Caraván. Agora chucha a Sarriana porque está con un xogador máis. Atención, o lanzamento lonxano que foi de Guitián, o home que acaba de entrar. E a parada de Isra. Os aficionados do Estradense que están agora quentes. Hai unha bandeira enorme diante da nosa posición. Imos ao fútbol que para nós creo que é importante, sobre todo, bueno, a ver como xestionan o que queda de partido o Estradense, sobre todo para non caixar máis goles, e a Sarriana pues, que ten superioridade numérica e superioridade no marcador e que ten que aguantar ese marcador que para eles é vital. Atención a pelota, segundo pau, chegou o toque de Caraván coa cabeza, pero non puido precisar, ia moi pegado xa a liña de fondo. Balón a saque de portería pro la Sarriana. Está a dar un golpe na mesa nesta ida da final polo ascenso. 2-0 diante do segundo clasificado, o Estradense. Xa dicíamos ao principio que só separaron un punto na clasificación durante a liga regular a estes dous equipos. A igualdade máxima. Pelota longa, non chegou Boedo. Brais Vidal, despexa longo. Lanza aí a carreira de Hugo, protexe Lebrán, sae Pirot e faise co balón. Moi seguro Pirot todo partido, dominando ben a área, guardando ben, bueno, todo que ten que ver co área pequena. Partido moi fiable o porteiro. A pelota agora arriba buscando a Guitián que abaixa, quería moverse aí, acaba despexando Caraván. Está totalmente roto o partido xa nestes minutos de tempo engadido. Estamos xa no 95.
E aínda non indica o final o colexiado. Balón dividido, Zaichenko. Protexe aí Brais Prieto. Pelota para Azael, que non se cansa, segue con esas saídas. O oído que buscaba por detrás de Caraván. Azael outra vez. Hacía aí a reviravolta, o despexe de Juanín e a pelota favorable a Sarriana. Que vai ter a última. De Azael, gran partido tamén de Azael. Vimos ver. Pois indica ao final o colexiado xa non deixou facer ese lanzamento. Bastante raro porque deixou subir a todos os futbolistas. E agora no 96 o árbitro Bacali Bentaleb, que indica o camiño dos vestiarios, gañou a Sarriana por 2-0 diante do Estradense. Chollas. Sí, eu creo que foi en liñas seriais superior. A Sarriana tivo máis ocasións, creo que non xestionou, creo que ven estos minutos o Estradense, sabedor de que non tiña o seu día. Entón, bueno, se non tes o teu día, polo menos, pois eso, xogar aos 180 minutos e pensar o que queda de volta. Aínda así, eu creo que queda moita eliminatoria, porque cun gol cambia toda a decoración e seguro que o Estradense vai apretar moitísimo así ali no seu campo e non está ni moito menos sentenciada a eliminatoria. Veremos o que pasa en 7 días ou en 6. 6 días, o sábado que ven vais a resolver a eliminatoria no novo municipal da Estrada, 7 da tarde, tamén en directo, por suposto, nesta casa. Veremos esa volta da final do cadro galego para saber que representante vai ser o que se enfronte o representante do grupo murciano. Está xogando pois o cuarto e máis o sexto. Son os que están xogando esa final, o Pulpileño e a Santomera. Empate no encontro de ida que se disputou onte. Saberemos dentro de 6 días se o Estradense ou a Sarriana son os que se enfrontan con ese representante murciano. O Estradense precisa 2 goles. Con 2 goles forzaría a prórroga e a final da prórroga se gaña por 2 goles, pois acadaría ese pase ao final. Sí, 2 goles, por eso digo que incluso en calqueira minuto dese partido que se meta o primeiro gol, o Estradense, vai haber moita tensión, seguro, máis se o mete ao principio do partido, conta con esa baza que dicías ti, ¿no? de que o empate favorece ao Estradense. Seguro que vai estar moi disputado e veremos un partido seguro que moi bonito, moi intenso, como vimos aquí. Bueno, creo que decíamos, neste partido foi superior a Sarriana e creo que foi, non sei se merecido o 2-0 ou non, pero tivo moitas máis ocasións que o Estradense. Pois imaxes de festa, como estamos a ver durante todo o playoff. Lembramos eses 2 goles cos que gañou a Sarriana este choque de ida, mentres vemos aí a Arona celebrando tamén cos seus compañeiros a vitoria. Unha Arona que abría a conta aproveitando esa indecisión na saída de Isla Salgueiro nun balón longo, marchaba do porteiro e superaba por arriba a Ander Bellido. Un recurso que utilizou moi ben a Sarriana durante todo o partido. Non se fixo Estradense con este campo a hora de xogar en longo buscando a Gamarra. Ese era o 1-0 no minuto 14, obra de Arona Sané. E o 2-0 un verdadeiro golazo. Lanza xogada Diego Rey, toca Boedo co calcaño e Piai, omnipresente, lanzara unha escadra pouco antes de marca por raso superando a Isla. Moi ben, a xogada é espectacular, bueno, como rompe hacia dentro Piai, hacia fora Boedo, cruzan desmarques, bueno, despois hai que definir como definido, que deulle, como se suele decir, un pase a rede, un golazo, o segundo gol da Sarriana. Bueno, pois con estas imaxes da festa no estadio da Ribela, 2-0 a prol da Sarriana, imos ir poñendo punto final. Grazas Manuel Losada Chollas. Nada, moitas grazas a vos. Como dicíamos, dentro de 6 días a resolución desta eliminatoria final no novo municipal da Estrada, en directo pola G2. Toda a nosa banda foilles todo. Pasen vostedes unha feliz tarde. Sarriana 2, Estradense 0.